Agora sei que permaneceremos na historia como os amantes de Montbosc, e que o noso amor, igual co deles, está gravado no tempo coa tinta indeleble que os dous creamos. Ninguén será capaz de atopar un soporo indefenso entre nós. Non hai dúbida, nin rancor, nin reproche, rendido xa a descubrirnos. Que o amor está por riba da fragilidade da mente e do corpo se humildes aceptamos a súa inocencia, a súa maxestade. Como non crer na eternidade senón pola grandeza de atoparnos? Non haberá elexía nin portas que se abran. Tendidos nun leito de pedra ou voando entre soutos, o debuxo do teu corpo no meu sobrevivirá ao accidente da morte e será igual de libre e poderosa a enerxía do home e muller, valentes guerreiros inmortais que somos.